Cerrade os ollos, non me veades como muller, vedeme como un profesional que son, e ofertame en igualdade de condicións con respecto a calquera outro, simplemente porque son profesional. Ese é o obxectivo do Sindicato de Enfermería, poñer en valor o traballo das mulleres do sector e que a sociedade as valore pola súa profesionalidade e non polo seu xénero. Con esta idea e marcado no Día Internacional da Muller, o SATSE concentrouse esta mañá ás portas do Hospital Provincial. O feito de coidar sempre estivo ligado á casa e a casa estivo ligada á muller. Entón, eso vai un poquinho en detrimento tamén da profesión. Pero o noso que queremos reivindicar tal día como hoxe que somos ante todo profesionais. E os profesionais non importa o xénero que teñamos, o que importa é o que valemos. E nós, as enfermeras, valemos moito. E queremos que nos conten como tal, que o feito de coidar é un dos feitos principais na sanidade, que está moi ben facer unha intervención, está moi ben sacar arriba un paciente, pero que necesita coidados, e os coidados son nosos, e nós somos os profesionais que máis peso temos na sanidade, o que máis presentes estamos na sanidade e somos mulleres. Dende SATSE denuncian a falta de representatividade das mulleres nos altos postos de decisión e piden que se valore o seu traballo, en especial nos casos de violencia de xénero. Nós somos o colectivo máis grande a nivel de sanidade, que somos maioritariamente mulleres e que merecemos máis representatividade nos foros de decisión, en todos os foros de decisión. Ten que haber máis enfermeiras, ten que haber máis mulleres. Tamén temos a faceta como profesionais, onde nos atopamos con todo o que podemos dicir malo contra a muller. Non somos as que traballamos con as mulleres que son víctimas de violencia de xénero. Non somos moitas veces as que detectamos esa violencia de xénero. Non somos as que detectamos nas urxencias, os malos tratos, as mutilacións genitais femeninas. Entón tamén queremos reivindicar como profesionais que somos da enfermería que nos contamos moito tamén en cuanto ao xénero da muller para dar apoio a todas estas situacións de violencia, que se teña tamén en conta noso papel nesas lides. Coa intención de reivindicar o papel que teñen na sociedade como mulleres e como profesionais do sector, piden tamén que se fomente a figura da enfermeira nas escolas. Son os nenos os que necesitan esta educación para a saúde, para non caer en hábitos que son nocivos e para adquirir, non obstante, hábitos que son os que son máis adecuados para a súa saúde. Está se vendo agora mesmo. O que temos máis importante para prevenir calquera enfermidade é o lavado de manos. O lavado de mans que é algo tan sinxelo, e a vez tan complicado que o faga a xente, que todos o sabemos. É algo que todos temos interiorizado e que quizás, se tivéramos unha enfermeira escolar nos colexios, se tivéramos alguén que todos os días nos dixera hai que lavar as mans, cando vayas ao baño lavas mans, despois de comer lavas mans, non te leves as mans á boca, non compartas as botellas, non compartas as comidas, algo tan sinxelo como eso, as de disgustos que nos evitaría. A enfermería é un sector representado maioritariamente por mulleres e, sen embargo, aínda queda moito para chegar a unha igualdade real neste colectivo.